os mariñeiros pro mar. Non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán as illas. Vense brancas ala lonxe voan, tres gavotas nun outeiro. Marusiña, lonxe as lanchas están, dos mariñeiros do seito. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán as illas. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. Benvidos a ontes. Tamén vos quero agradecer a vosa presencia aquí en este acto no que queremos presentar a última publicación de Pepe Agrelo, a publicación póstuma de escritos variados que Pepe Agrelo logrou ao longo dos anos, pero que lle quedaron nun caixón por compilar, por xuntar en unha publicación que finalmente membros da Asociación Cultural O Xeito que colabora con este acto que fomos así finalmente lograron reunir o que é máis difícil editar, poñer pel todo xunto para que todo este público, todos estes lectores que añoramos a Pepe, que en vida o coñecemos a súa enorme valía e sobre todo a súa gran aportación á lingua e literatura galega. A lingua como gran defensor do galego en momentos moi difíciles, momentos incluso da ditadura, en todos os anos seguintes. A lingua e a literatura galega. Ele contribuiu moito a un aspecto fundamental da literatura universal. Teñen que ter todas as linguas que se precien
de linguas cultas, o teatro. En este sentido, a contribución de Pepe ao teatro galego é imprescindible, impagable. É un deber que temos os galegos todos que vamos a lingua e cultura galega con Pepe Agrelo. Agradecerlle esta contribución súa ao teatro galego a través de obras memorables para min, que vim a representar desde moi xoven hasta cando se fixeron 25 anos do Grupo Teatro Candea, que se representou por última vez Noite de Lobos, e as vin todas elas, unha tras outra. Incluso tiven o placer de asistir a algúns dos seus ensaios prestacións en público, a primeira vez que se presentaba Noite de Lobos, Metametá, ademais das adaptacións que ele fixo a Bordo das Casas e outros autores. Ben, por ese motivo é polo que a Asociación O Xeito, nós mesmos, terapeutas, e algunhas outras, vimos demandando desde fai tempo un Día das Letras Galegas para Pepe Agrelo, este insigne escritor nollés, pero que tamén foi medalla de ouro do Concello de Muros pola súa constante actividade cultural en Esteiro, onde ele foi mestre moitos anos, logo profesor no Instituto de Sinsuas, tamén como concelleiro durante moitos anos no Concello de Muros. E aquí en Outes pois tamén temos unha débeda impagable con ele, desde o seu labor como mestre, desde os seus inicios como mestre, hasta a contribución sempre que lle pedimos en Terra de Outes e outras agrupacións. Nunca tivo ningún reparo, ninguna dúbida, ninguna negativa para o canto lle pedimos. Por eso estamos moi orgullosos de organizar este acto para presentarvos esta última obra súa, de que se va a encargar Soledad Perol, e logo para ler algúns textos deste libriño Rodrigo Molinos e algúns amigos deles de Esteiro, que tamén queren participar deste acto. Nada máis pola miña parte, gracias de novo e espero que vos guste. Bueno, antes de nada, gracias a todos por estar aquí. E para empezar, antes de presentar o libriño, vou vos dicir o porqué estou eu aquí. Diredes vos, que fai esta persona aquí presentando un libro de Agrelo? Dicía antes San que todo canto fixo Agrelo polo teatro, foi moito, e a miña intervención, o meu coñecemento da vida e da obra de Agrelo, pode dicir que foi como unha obra de teatro, que tuvo, igual que Os vellos non deben de enamorarse, tuvo un prólogo, 3 lances e un epílogo. O prólogo foi alá polos anos 60, que chegou a Noia, regresou de Madrid, el marchou para Madrid, e cando regresou de Madrid veu para Balmes, dou clase, fun alumna súa naquele momento. El contábanos as súas historias en Madrid, non nos contou do que traballou, pero contábanos a vida súa en Madrid no aspecto cultural, no teatro, actores e actrices que el conoceu. Falábanos sobre todo de Aurora Bautista. El estaba enamoradísimo da obra e do bo facer de Aurora Bautista. Incluso había unha alumna, unha compañeira miña, que era moi dedicada a facerlle poesías aos profesores. E Agrelo fixo unha que agora non a recordo, pero dicía que conoció a Aurora Bautista en unha lejana pista, dicía, cando fixo poesía. Ese foi o prólogo, o meu coñecemento de Agrelo. Daba gusto aquelas clases con el. Estábamos na Balmes no Curro, algúns que están aquí coñecen a historia da Balmes do Curro, e ali veu regresado de Madrid, como lle di ao seu neto, se me permitides leelo, que lle dicía nunha carta que lle escribeu ao seu neto: voltei á miña noia natal para pôr un pouco de orde na miña vida e dormir outra vez na casa materna
na que o sono se torna alimento. Eso decía yo el nunha obriña, marchou a aventura, pero bueno, non hai como estar na casa. Ali naquele sitio estaba tamén a que o sei súa muller, estaba tamén solita, estaba facendo magisterio tamén, eran un pouquiño maiores que nós. Víamos algo raro entre relación entre profesor e alumna, logo acabou como acabou en San Martín de Noia, os dous. Naquel momento tamén Agrelo reclutaba, entre comillas, xente para montar unha compañía de teatro, que foi Talía, a primeira. Meteunos o teatro de tal maneira na cabeza que eu si iría, pero tiña medo de non dar conta dos libros e máis do teatro, e naquele momento non me metí. Ese foi o primeiro lance onde eu coñecín Agrelo, o prólogo onde eu coñecín Agrelo. Logo o primeiro lance foi xa pasado o tempo, no Colexio da Picota, viña, eu xa estaba traballando alá, viña a obra de teatro de Noia, unha obra de teatro de Noia, a compañía del, e Juan Manuel era o protagonista do mestre. Vímola ali nun galpón, unha pasada de obra, unha pasada de todo, de actores, Lola Arsons estaba tamén, unha pasada de actores, actrices e o texto da obra, naturalmente. E nese mismo pouco dispois coincidín tamén con el no Colexio de Esteiro, estuve traballando con el no Colexio de Esteiro. O segundo lance foi anos dispois, anos 80, que estaba eu no cruceiro de Ró, preparáramos cos rapaces do Tabo a obra dos vellos non deben de enamorarse, unha parte sola. Decidimos a final de curso representala na sala do Cine Brasil para recaudar fondos para a excursión do Tabo, pero necesitábamos que alguén nos pusese un pouco encima do escenario, porque os medios e os coñecementos de teatro eran os que eran, voluntad tiñámola toda, pero entonces saltounos unha luz, chamamos a Agrelo, fomos a Esteiro, falamos con el, sin problema, veunos poñer en escena esa obra, que lle quedamos moi agradecidos, e non só eso, sino que tamén representaron Noite de Lobos, na mesma. Logo, houve un terceiro lance, xa no 2014, xa pasamos ao século XXI, e no 2014 andaron pola Real Academia Galega a ver a quen lle dedicaban o Día das Letras, había unha terna, entre eles non recordo cales eran os outros, un era Manuel María, entonces polo Facebook, porque agora polo Facebook conocémonos todos, bueno, fixemos uns comentarios, éramos partidarios moita xente de que se lle dedicara desa terna que se escollese a Manuel María. Un deles foi Manolo Abelleira, que hoxe non pode estar aquí por motivos particulares del, pois non pode vir. Empezamos dicindo que, bueno, que o noso preferido era Manuel María, e daí dicíamos tamén que sería bo que algún día se lle dedicase o Día das Letras Galegas a Pepe Agrelo. Non foi posible, pero de momento está todo presentado aquí polo xeito. Entonces, fixemos un proxecto, unhas unidades didácticas para colexios, un proxecto e unha recadación de apoios para as letras galegas para Agrelo, e cando tiñamos todos xuntos chegamos á porta dos do xeito. Con moito cariño, con moito amor e con moita voluntad colleron, non? E presentouse unha vez, presentouse outra, e seguirase presentando. É moi importante que a unha persona, a un escritor, lle dedique o Día das Letras Galegas, importantísimo, pero tan importante tamén estes actos que se fan polos escritores, particularmente hoxe por Pepe Agrelo. O que pasa que na Real Academia hai lista de espera, como nos Sergas, entonces, bueno, non é posible, pero, bueno, estes actos son moi importantes. Colleron os do xeito moi amablemente, están a seguir. Logo é un epílogo. O epílogo é sempre, cando acaba un libro, pois hai un epílogo. Este epílogo non o imos pechar, de momento queda aberto, imos seguir, non se pode pechar, está en Esteiro o busto que lle fixeron a Alameda, as ofrendas que fan todos os anos polas letras galegas, os actos do seu cabo de ano do seu pasamento, e o Colexio de Esteiro, que ten a biblioteca co nome de Pepe Agrelo, o teatro que el deixou ali, as compañías de teatro que el deixou. Entonces, aquí, nesta parte, quería eu lembrar unha das frases que Rodrigo Molinos dedicou no seu 10º aniversario.
que lle dicía: escríboche esta misiva públicamente para che dar conta do que facemos. O xeito segue co teatro. O teatro volta, Pepe. Seguimos sementando o que ti nos deixaches, ese amor á nosa patria. Preto está o ano no que o Día das Letras Galegas sexa teu, compañeiro Pepe. Mándoche estas liñas desde o mar, onde agora navego, pero xa queda pouco para volver á nosa terra e adicarme, xunto co grupo xeito, compañeiros e compañeiras, para seguir o camiño que ti nos enseñaches, querido mestre. Emocionase moito, Molinos. Aí están eles luchando e dándolle para diante, que non será, pois non será, moitos non o veremos seguramente, pero bueno, seguiremos con estes atos, eso non cabe dúbida. Queda, polo tanto, ese epílogo aí aberto para... E por eso vos quería dicir así isto para o porqué estou aquí. Pois porque despois no 2014 Manolo Abelleira fixemos todo eso e chegamos ali, pois agora hai que seguir para allá. E agora imos falar do libriño. Eu gustame chamar do libriño non en sentido despectivo, senón en sentido pois moi entrañable, foi escrito con moito agarimo. Eu penso que serían, pareceme a min particularmente, que serían unhas historias que aí tiña feitas para a escola, seguro, porque son moi entrañables, preciosas. Son unha serie de historias. A primeira é de Toniña, esa de Toniña a min gusta particularmente, é moi bonita, a relación dun neno e un animal doméstico. Tucho, que fala da fábrica da luz, un empleado do Tambre, de Fenosa. Andresiño, clic, decía Molinos, sabe el, un profesor de latín que nos recorda a moitos profesores, naturalmente, algúns, Maese Gondover se chama. Mensaxe dunha botella, apareceu unha botella en Esteiro, entonces encontraron os nenos do cole, non a sabían traducir porque viña desde Allende los Mares, entonces para iso tuvo que intervir o profesor Amado para traducirlo. Un neno que fala cun sílgaro, moi bonita tamén, a señora Lela e o gatiño, o espantallo, que a pesar de estar sin publicarse é un clásico, porque eles o leron moitas veces, é moi bonita, unhas bonitas palabras de Agrelo que puxo na boca dun espantallo. Ravelo, tamén é moi bonita. O neno que non sabía chorar, chamábase Toutelo, chamou a atención este nome, porque cando eu era pequena no cuberto da nosa casa, na casa de meus avós, había un muñeco, como un santo, parecía un santo, unha imaxe dun santo de madeira, e chamabanlle Santo Outelo. Non sei, nunca soube o que significaba, pero resulta que este neno chamase Toutelo, se pois o mellor, igual existía ese santo. E logo hai unhas peciñas de teatro tamén moi xeitosas, é un libriño que non ten desperdicio, que hai que lelo unha vez, dúas, tres ou os que se presenten. E agora van eles lernos o teu que é, vannos eles ler o que teñen preparado. Para non facelo largo, agradezco ante todo a chamada de Terra Doutes para estar aquí. E se me puxen un pouco nervioso cada vez que fala de Pepe, pois doi. Pero bueno, estou aquí e quero dicir que o traballo este que fixemos é recopilar algo que quedaba nun caixón, que gracias a Solita nos dixo: aí o tendes, facede con o que podades. E agora, para non facervos esperar máis, vamos a lervos simplemente 5 contos pequenos, para que non vos aburrades moito, porque se temos que leros todos, seríamos daqui hasta dentro de 1 hora e pico. E intentamos coller o mellor que temos. Está comigo un compañero Ramón Moncho, que xa fixo varias veces comigo a lectura de contos, e temos hoxe unha especial presentación dunha compañeira que é Xiana, que estuvo no Instituto de Muros e foi alumna, e aparte deso que hoxe nos gustaba que estuvera conosco, e é o seu estreno. Non lle pidades moito, porque está tan nerviosa que tuvemos que ir abaixo a mixar, non era porque depois tardamos un pouquinho. Simplemente que o pasedes ben, e moitísimas gracias por levar estar aquí con gracias a Terra Doutes, de que levamos o nome de Pepe a la onde este.
que conste que non isto de presentar na Real Academia non é que solda, pero presentalo, vámoslo presentar sempre e estaremos sempre aí. Non significa con isto que nos desalentemos que veña outro. Para o ano que ven, xa vos digo, hai unha pelea tan interna que levan pelexando entre eles. Entón, nós non queremos competir, senón que queremos dicir que se coñeza a Pepe. E con estes actos que estamos a facer daqui a donde sexa, vamos a levar, cando todo o país coñeza ben a Pepe, logo que o valore. E aí estaremos, pero seguiremos aí. O sea que non nos vamos a animar. Gracias por vir, e con o seu permiso vamos a intentar que o pasedes un poquinho mellor. Gracias. Vamos empezar co primeiro contiño de un rapaz, creo que é a ilusión de todos, de poder voar un pouco por aí e ver o mundo de outra perspectiva. Este conto chámase A Broma Terra, o páxaro listo. Fuco, Fuco! Estás? Quen é? Quen me chama? Fuco incorpórase na cama, frega os ollos e olla para a ventana. Por las persianas entreabertas entra un raio de luz prateado. Son eu, o Sílgaro. Xa vou, que ainda é moi cedo. Fuco érguese, dormiñento, e achegas a fiestra. Ali está o Sílgaro, xogando cos cristais e facéndolle sinais de que abra. Por que me despertaches tan cedo? Ainda faltan 2 horas para ir á escola. Pero sabes que día hoxe? Non, serás burro. Estamos a 23 de marzo. É que? Pois que hoxe comeza a primavera. Presumía de sábito Sílgaro. Anda, que tes razón. Non me dera conta. Cala, cala, se che falto eu. Veña, colla a bufanda e imos dar unha volta. Fuco envolveu ao redor do pescozo a bufanda vermella de lá que lle fixera a súa boa. Abriu a ventana, colleu o paxariño coas mans e dispuso a viaxar. Xa estou listo. Imos aló. Adiante, agárrame ben. Ordeoulle o Sílgaro unha voz cristalina leda. Saíron voando. O soliño asexavos, sorrinte polos montes do leste, e o ceo azul, con algunhas nubes brancas, envolvíos coa suidade da felpa. E aquela nube oscura? É unha bandada de pasaros que chegan de África. Ou ti non te ensinaron na escola o que son as aves migratorias? Estaba visto. O seu Sílgaro iba de listo. E esa mancha amarela no chan? Son os pampillos, muller. Sen amiguillos cando chega a primavera. Pero non son margaridas. Replicaballe Fuco, intentando imporlle os seus coñecementos. A min pareceme margaridas. O Sílgaro moveu a cachola comprensivo. Como se nota que ainda non despertaches de todo. Mira que confundir os pampillos con margaridas, baites. É como que non distingue os gorrións dos Sílgaros. E non é por presumir. Fuco cala e observa. Aló abaixo vense unhas nubes brancas no chan entre o verdor cinguido da erva. Olla, olla! Que brancas están as árbores! Non van a estar. Son as flores das cereixeiras, dos limoeiros, das mazanceiras. Daí serán os froitos. Cala, cala, xa sei que ti eso sábelo ben. Ese olor a esterco! É o olor do esterco preparado para botar as patacas. Que vai ser? É materia orgánica en descomposición moi rica en nitróxeno. Que paciencia hai que ter contigo. Sonrío Sílgaro. E Fuco estaba asombrado e atropelábase a falar na visión aérea dun mundo que nacía. Mira como baixan cantando os ríos! E tamén cantan os mariñeiros cando van ao mar. Canto fume botan as chimeneas. Están facendo almorzo nas casas. Ai, miña nai, xa van os meus compañeros para a escola. Voltemos a casa. O páxaro dou un xiro de 180 grados e voou cara a fiestra do cuarto de Fuco. Anda, dúchate e vístete a presa. Chegarás tarde á escola. E a ver se estudias máis.
estes rapaces. E agora vai un conto un pouco duro, é un conto de un can, pero para que vexades que tamén Pepe, parte de que sorrimos, tamén a veces nos vai a poñer un pouquiño da de galiña. Chámase Rabelo. Andresiño, vai buscar o crego que estou moi mal. Anda, meu filliño. Andresiño, en 2 brincos xa está na porta. Ven, Rabelo! O neno e máis o can atravesan as chouzas. Baixan o vale e corren por entre o millo, xa dourado e a piques de estalar, agradando pola aceitura. No bico do castro, a igrexa pseudo-barroca. Señor cura, veña axiña, que miña avoa vai morrer. Rabelo salta e xoga coa sotana do cura. Está quedo, Rabelo. Cando educarás a este can? A volta faise máis a modo. Foi o médico. Ela non quere médico. Di que ten que morrer cando lle toque. E ti que vas facer cando morra? Ficarás só. Teño a Rabelo. Habémonos de arranxar. Sei apañar erva, muxir a vaca e sementar patacas. E fago moi ben o caldo. E vostede apure, señor crego. O home de Deus xa non está para moitos trotes. A escada do sobrado fase moi empinada para o crego. Andresiña e Rabelo agardan na cociña. Mentras aló en riba oios un murmurio de palabras misteriosas. Logo, silencio. Puxinlle a extrema. Bota can fora e sube ver a túa boa. Eu voume antes de que me pilla a noite. Cando se verei que vai morrer, non te preocupes por iso. Xa te avisará Rabelo. Cando o ve 9 veces, xa todo rematou. Queda con Deus. O neno senta os pés da cama da vella e olla queda facía enrugada e branca, cos ollos espatelados fixos no teito. Escoita a respiración ronca e, nese momento, dáse conta do que significa a morte, a soledade, o desamor, a nada. A noite entra pola pequena fiestra e o silencio faina máis escura. Aló na ira, Rabelo lanza o primeiro uveo, logo outro, e outro, e outro. Andresiño dá un brinco, baixa a cociña e colle un cuitero de enriba da artesa e corre a monte Rabelo, que está para botar o último berro. Abrázase chorando a can e crava con forza o cuitero na bolsa do seu amigo. Paseniño, con meticulosa sabiduría, colle un sacho e cava, pouco a pouco, sen presas, unha cova debaixo do río. Envolva a Rabelo na súa chaqueta remendada e cubre-o garimosamente con terra. Despois entra na casa e senta na lareira ao carón do lume. A voz da boa resoa moi clara. Andresiño, tírame un pouco o caldo, meu fillo, que parece que me atopo mellor. Este conto é o do feo. A señora Lela pagou unha caixa. Meteu todos os paquetes e botellas na cesta con rodas da compra e saiu do supermercado. Fora chovía a cachón. As nubes tristes e oscuras entolaban o ceo desta mañá de primavera. A señora Lela predicaba sempre. Abriu o paraguas azul con flores amarelas e botou a andar pola beirarrúa, con pasiños curtos pero rápidos.
Ainda tiña que facer o xantar antes de que Tucho chegase da escola. Para ir á casa dende o súper, sempre atallaba por un terreo sen identificar, seguido dun camiño de pés, que as pegadas dos veciños foran facendo pouco a pouco, sen poñerse de acordo. Mentras pasaba entre cascotes e saramangos, ia matinando no menú do mediodía. Arroz con bacallau, un prato moi do gusto do neto, e tamén doado de masticar para a escasa dentadura do avó. Nisto que sentiu un sonido extraño, como un laio, ou un choro dun bebé recién nacido. Ollou ao redor, pero nada viu. Comentou para sí: esta edad faime ouvir cousas que non hai, e as cousas que teño que ouvir non as oio. Vaia por Deus. Pero cando comenzaba a camiñar, soou de novo aquel queixume, agora máis nidio e próximo. Proviña dunha morella de cascallos. A señora Lela achegouse ali, e ca punta do paraguas apartou unha tella rota, que estaba ali tirada no chan. Debaixo dela, engruñadiño, como unha bola de lã, grixalla e mol, estaba o autor dos laios lastimeiros. «Mira quen era!» exclamou sonrinta a señora Lela. «E ti? Como chegastes aquí só?» «Anda, ven conmigo, aínda vas coller unha pulmonía». A muller dobrouse con dificultade e agarimo. Na mentres, tomou coa man aquela miniatura de gatiño que tremía de frío e latexaba como o corazón dun neno. Despois, colocouno na bolsa da compra, entre unha botella de aceite de xirasol e un paquete de galletas. O deixou. «Está quediño aí. Axiña chegamos a casa». E pasiño a pasiño entrou po portal. Era unha casa aínda nova, pero tiña moita falta de pintar. A señora Lela vivía no primeiro andar co señor Pedro, o seu marido, e o seu único neto, Tucho, que andaba polo último curso da primaria. «Pedro, xa estou aquí. Vou facer a comida. Queres algo?» O señor Pedro estaba xubilado do mar, e había ano e medio que un forte ataque de reuma o deixou en baio na cama. Pasaba as horas escoitando a radio e lendo libros e máis libros antigos que herdara de seu pai, e outros que el mercara polos portos do mundo cando traballaba na mariña mercante. «Que vas facer?» «Arroz con bacallau». «Pois apura, que vai vir o neno». E seguiu a ler a Odisea, un libro que non se casaba de follear unha e outra vez. Desta estaba no capítulo de Ulises, agrilloado voluntariamente o mastro. Escoitaba encantizado o canto das sereas. Oh, quen puidese oír o canto engaiolante das sereas! Mentres, a señora Lela preparábase na cociña para poñer a tarteira ao lume e esfiañar o bacallau que xa estaba de salgar dende a véspera. Pero antes, colocou nun rencuncho un cacharro pequeno de barro, destes que se usaba para facer exquisitos ovos ao prato. Encheuno de leite e puxo o seu carón. O animal non quixo saber máis. De contado, comenzou a lamer lixeiro o leite, como se neso se lle fose a vida. Despois de farto, deu uns pasos pola cociña e viu unha alfombriña no chan e deitouse en ela. Uns segundos máis tarde, dormía feliz, enroscado, cos bigotes pegados ás meixelas. Tucho chegou do colexio a 1:30. Cando viu o gato, non fixo máis que preguntar: «Avoa, onde atopaches? É gato ou gata? De que raza é? Como se chama?» A señora Lela respostaba sempre a todo. «Encontreino no descampado. É un gato.
Non sei a raza, nin me importa. E aínda non ten nombre. Enterado. E agora deixou dormir e valle dar un bicote ao avó. O neno queríalle moito ao seu avó. Tamén lle quería aos seus pais, pero eles só os vía no verán, cando viñan de vacacións dende Suíza, onde traballaban os dous. Pero queríalle máis aos seus avós, ou iso lle parecía a él. O señor Pedro tiña unha chifladura polo neto. Axudáballe a facer os deberes, líalle anacos de libros de aventuras e contáballe historias da súa vida que mesmo parecían verdade. Avó, é que nombre lle imos poñer ao gato? Iso tes que descurrilo ti, sen presas, pois os nomes para os gatos, como para as persoas, son moi importantes. Ou a ti, en vez de Tucho, gustaríache que che chamasen Cucufate, Floripondio ou Cacaseno? A que non? O vello tiña razón, sempre tiña razón. Tucho imaginaba o que pasaría na aula se tuvese outro nome. A ver ti, Cucufate, sai o encerado. Ou no recreo. Veña, Floripondio, non canees tanto e pasa o balón. E xa non digamos carrapazas. Cacaseno, mañán vamos a Pedra do Cadro. Non, verdadeiramente, o vello tiña razón. Os nomes son moi importantes. Aquela noite, mentres a señora Lela dormía como unha santa, cansada de moverse todo o día pola casa, entre cociña, lavadora, a plancha, Tucho miraba o teito. E na escuridade do cuarto non daba collido o fío do sono. Podería chamarlle Xurelo. Non, Xurelo non. Mellor Babieca. Pero ese non era un nome de cabalo. Tampouco. Misifuz. Iso, Misifuz. Ese sonáballe de clase de literatura. Xa veremos. Mañán pregúntolle ao meu avó. E quedou a dormir. Soñando que os gatos pelexaban entre sí, chamándose uns a outros, Cucufate, Floripondio e Cacaseno. O señor Pedro era un home de pouco sono. Con 4 horas xa lle chegaba. A maior parte da noite escoitaba baixiño a radio, ou pensaba na súa nenez, intentando lebrar esteas que se perdían na brétema do tempo. Esa noite, xa que era nun entresoño nebuloso, cando viu un ruído como de voces quedas na terraza, que daba a cociña. Entre asustado e curioso, afinou o ouído. Alguén falaba moi baixiño con voz metálica. Aquí a ZX43, chamando a base, cambio, pip, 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 aterrizaxe xata, latitude norte 42 grados 47, longitude oeste 5 grados 14, cambio, pip, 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 primeiros contactos, xente boa, material, barro de buño, ao amencer, primeira acción, cambio e corto. Fixose un silencio tépedo. O señor Pedro intentou descifrar a mensaxe, pero non era quen. Sen saber por qué, interesáballe máis conocer a mensaxe que a identidade do mensaxeiro. As horas pasaban e non pegaba ollo, dándolle 1000 voltas á cabeza. Fora a chuvia seguía a caer monótona e seria. Ao abrir o día, o vello estaba espélido e intrigado. De súpeto, un miaño longo, interminable, atrapou toda a casa. Era un miaño dun gato, pero sonaba como a mestura de uns violíns, nun acorde indescritible que lle traía á mente do señor Pedro os sons da primavera de Vivaldi. E parou de chover. O sol foi aparecendo pouco a pouco polas regañas da persiana e inundou lentamente a habitación ata enchela de luz e colorido. O vello sonriu, comprendeu a mensaxe. Cando Tucho foi ao cuarto do avó a darlle os bons días,
e a despedirse dela antes de ir á escola, tiña a resposta da pregunta. O gato chamarase Orfeo. Orfeo? E iso por qué? Dixo o neno. Ti sabes quen foi Orfeo? Preguntou a súa vez o avó. Un deus grego? Non. Iso é, un deus grego que tocaba lira todas as mañás para que saíse o sol. Orfeo non está mal, comentou Tucho, e foise correndo a coller o autobús. Orfeo sona ben, Orfeo, Orfeo! E Orfeo lle quedou. Bueno, vamos agora co conto teu, Soledad, con Toniña. A historia de unha rapaza máis un porquillo que andaba por aí. María! Desperta, María! Xa é hora! Era a miña nai, a voz da miña nai, a fónica das chuvias e dos ventos, dura e seca, pero sempre chea de careixo, mesmo cando nos derraba. Vamos, María, érguete xa! A voz chegaba desde a cociña, entre o ruido maino de potas, o olor das papas de millo a ferveren e a tos cun son de tabaco negro do meu avó. Eu non me moví. Levaba xa un boanaco de tempo, desperta cos ollos pechados, envolta na quentura do sergón de follato e a dozura morna das sabas de liño. Hoxe non me quería levantar. Escoitábase fora a chuvia a later nos cristais da fiestra e adiviñábase un frío da travesía que anunciaba o Nadal. Axiña chegarían os tíos de Tállara, que encherían a casa de bicos con baba e, como sempre, darían unha perra chica. Toma, para que te portes ben, e merques unha barra de regaliz. Nunca me gustaron os bicos con baba, nin os regaliz. Pero tiña que sorrir. Senón, miña nai daba un croque e xa, trosma, casi unha trosma. Ainda agora, de maior, non sei o que é ser unha trosma, pero cousa boa non debía de ser. Decidín que hoxe non me levantaba da cama. Ademais, era o día da morte de Toniña. E Toniña era o único amigo que eu tiña. Un porquiño amigo cun nome de muller. Un porquiño que meu avó mercara en abril na feira da Picota por 7 reais. Un porquiño branco, suave, limpo como un coral e gordiña mo fletudo como un dos anxos que adornan o altar da igrexa. Este animal parece unha Toniña, dixera o meu avó cando meteu no cortello. E Toniña lle quedou. Claro, meu avó sabía moito de toniñas, bueno, barroaces ou golfiños, que ven ser todo o mesmo, de cando andaba a pesca da sardiña pola costa da morte. A admirada, querida e timida Toniña que lle marcaba os bancos de peixe nas noites de luar, mentras o mar rompía na proa do voo mollando a coberta con salseiros ácidos e salgados. Ai, se meu pai non estivera desfacendo as mans e os pulmóns na mina de Wolfram de San Fins, de seguro que hoxe non mataban a Toniña. Porque Toniña era o meu amigo. Pero miña nai dixo que os tempos eran malos e que nunha casa non hai fartura sin carne de porco. Mira, por moito que lle queiras ou que lle queiramos, a Toniña hai que matalo. Teremos carne para todo o inverno e podemos comer caldo quente ata que chegue o verano. E despois xa veremos. Miña nai era moi lista. Queríame convencer de que a morte de Toniña era vida para todos. Pero Toniña era meu amigo. Eu lavaba cada semana, sacaba a pasear pola corredoira e botaba agua oxigenada cando a arame lle facía dano nos morros de tanto fuzar. Mesmo un domingo levei unhas mareadas coa pagavela do sacristán cando quise meter na igrexa a hora do catecismo. Mariquiña, érguete xa, muller, que viñeron os nosos de Tállara. Viñan a festa da morte de Toniña. Decididamente,
Hoxe quedábame na cama, coas orellas tapadas, para non oír os laios de Toniña. Para non facerlo máis longo, sabedos que na que pasedes ben, tendes cada un e cada unha de vos algo que facer. Ahora vamos a ler o último de A paixón de Maese Gondobert, que trata pois dun profesor, mellor dito catedrático de latín, e algúns que temos aquí para que sepades o que se pode facer, o que Pepe escribeu deste catedrático, a súa idea, que lle gustaba moito pois escribir un libro erótico. Como non hai menores aquí diante, pois vamos a ler A paixón de Maese Gondobert. Don Gonzalo Domínguez Parceo, catedrático de latín do instituto, era un tipo barrigudo, sesentón e solitario, que vivía nunha casa blasonada dos arredores da vila. Na súa compaña dunha señora moi bella e medio pitoña, que o criara desde a infancia e que seguía a chamarlle neno. Os veciños, pola súa banda, coñecíano como Gonzalito, e os alumnos de COU, que son o diaño, tiñan o alcume tirapeiros, porque se lle escapara nunha clase unha ventosidade cando declamaba enfáticamente aquelo de "Cos que tanden Catalina, abusteris patentia nostra". Gonzalito vestía sempre de negro para infundir seriedade no medio da xentalla juvenil, demostrando ás claras que o latín é unha lingua morta a que o catedrático lle entonaba todos os días un aburrido funeral. As soas, se estaba ensimismando, metía o furabolos no nariz e comía as cacas en frunción, acción que levaba a cabo desde o berce, moito antes de que os seus pais o mandasen a estudar cos xesuítas. Cando se enfada moito, o taciturno profesor, que presumía de galeguisto, mano un tropo, dicía joder, por sonoridade fonética, pois foder parecíalle feble, fofo e a falta de autoridade. E a parte disso, tiña 3 grandes ilusións na súa vida: tocar a ocarina, comer allos e escribir unha novela, bueno, ou cando menos un conto, confundindo na súa candidece o tamaño co valor, ou a enchenta co sabor. As 2 primeiras xa as cumprira máis ou menos, co pesar dos seus ouvintes e o noso dos seus contertulios. Pero a terceira, esa era a súa asignatura pendente, como gustaba dicir fachendoso, pola originalidade da expresión. A ocasión de probala, brindoulle un concurso de relatos eróticos, convocado por unha editorial pequena, pero valente. Gonzalito, ao ler a convocatoria, sentiu o ramalazo da inspiración, a chamada das musas, como lle dixo a despistada fábula. O tema non era moi católico, pero a arte, con mayúsculas, está senón por riba, si un pouco a marxe das ideoloxías. Ademais, que leñe! O erotismo non é pornografía, posiblemente nin siquiera é pecado. Ou o cantar dos cantares non é un libro erótico? Pois logo. Unha vez, xa disipadas as brétemas da dúbida moral, o profesor puxo ao choio. De primeiras, o argumento. Para un profundo coñecedor da cultura greco-romana como Tirapeidos, Eros e Tánatos non teñen segredo. Un intento de adulterio, sen consumar, ten máis morbo. E o consiguiente crimen pasional configura o esquema. Os típicos tópicos, sempre vellos, pero sempre novos. A estas alturas, e antes de pasar as ideas ao papel, surge o primeiro conflito. O pseudónimo. Claro,
Gonzalito non quería, nin torto nin morto, que o seu ilustre nome aparecese na cabeceira dunha obra literaria que, por moi genial que esta fose, tratándose dun xénero como erótico, tan mal visto por sectores da sociedade, de boa fe, pero pouco versado nas novas correntes literarias. En primeiro estuvo tentado de firmar Gonzalo de Berceo, pero pareceulle pretencioso e seguramente delator da identidade do autor. Pola contra, invertir a orden das letras daría Olafnok Teigmund Oekret, un galimatías de todos os demos junto a maometana integrista que non vexas. Ademais, daquela, o caso de Salman Rushdie estaba moi recente. Así que, discorrendo, topou o heterónimo formado coas primeiras sílabas do nome e apelidos. Gondover. Así só quedaba algo soso, pero engadindo outra palabra antes, ficaría perfecto. E claro, revolvendo no recuncho da mente onde dormen feitos e nomes dos libros lidos na Nerez, acendeuse a vela dunha lenda de Becker que lle quitara o sono nas longas noites invernais. E así completou o pseudónimo que o había de levar ao cumio das letras. Maese Gondover. O máis difícil estaba controlado. Agora todo sería chegar e encher. Folios, naturalmente. O verdadeiramente importante, sobre todo nos concursos, era sempre o comezo, pois sabía, de ter oído o compañeiro de claustro, que os xurados acostuman a ler as 2 primeiras páxinas, con moito cuidado, e a partir de aí, se non lle satisfán, tiran o momotreto e pasan a outro. Moito ollo pois cos primeiros parágrafos. Unha raiola de sol penetrou pola ampla fiestra e acariñou a pel de melocotón da muller que dormía placidamente na enorme cama de matrimonio. Punto seguinte. A saba enrugada deixaba ver un seo dourado e o inicio dun muslo interminable. Punto e aparte. Unha raiola de sol penetrou pola ampla fiestra e criñou a pel de melocotón da muller que dormía placidamente na enorme cama de matrimonio. A saba enrugada deixaba entrever un seo dourado e o inicio dun muslo interminable. Punto e aparte. Bueno, repasemos. Unha raiola de sol ou un raio de sol. Claro, según o dicionario, raiola significa raio de sol. Por lo tanto, dicir raiola de sol é unha redundancia. Hai que cambiar a palabra raiola por raio. Pero claro, a primeira é máis bonita, máis sonora e, sobre todo, máis femenina. Xa está. Poñeremos unha raiola penetrou. Así está mellor. Claro, tamén se pode mudar melocotón por pexego. Claro, o pexego é máis pobre, máis aldeán. A pel do pexego é máis vasta que a do melocotón. A do melocotón máis fina é, sobre todo máis aparente. O problema agora está no vocábulo seo. Pode-se substituir por mama ou por teta. Pero mama posee o significado así como de grandón, maternal e abundoso, que lle resta erotismo. E teta é vulgar e chocante, con tendencia a pornografía. O seo é dondo, suave, palcal, e acaelle mellor ao corpo da muller soñada e inaccesible. En troques, mama corresponde á función nutricia de nai de familia numerosa, así como teta soa a pendón é baldrego, sin vergoña nin fineza. Millor quedámonos con seo. Agora o resto máis difícil. A verba muslo, a que ten máis carga erótica, porque ali onde haxa un par de muslos femeninos, longos, lisos como madeira de violín, que se quite todo o resto. A dificultade está en que muslo é un castelanismo, segundo os filólogos, e debe ser sustituída pola correspondente galega, coxa. Pero é que verdadeiramente coxa non di nada, non pode andar as neuronas, non encerra testosterona.
O sumo fai certa gracia, e máis se o pronunciamos co fechado. Nada, coa verba cosa non conseguimos o obxecto desexado. E moito menos coas outras atención. Fanco ou pernil. Esta saca o polo ou o porco, dispensado, pero nunca a unha muller fermosa careixada por unha raiola mentres dorme entre sabas de seda. Mira, está decidido. Castelanismo ou non, o mellor é quedarse con muslo. E para que os puristas do idioma non se cabreen, pose esa palabra en letra cursiva, como se fose estranxeira, e salvas a papeleta. Isto, ademais, fai destacar o concepto e imprímelle máis morbo. Neno, xa está a cea. A voz carraspeira da criada trae o escritor novel ao mundo real. A noite invadira a pequena habitación atestada de libros e loitaba coa luz amarela do vello flexo. Enriba da mesa quedaba o vello folio emborrolado con letra picuda de intelectual nervioso. Mentre saboreaba os libros rebosados con moito allo, a súa cea preferida, Gonzalito pensaba no duro que oficio de escritor. Mesmo para un eximio latinista como ele. Toda unha tarde para elaborar un só parágrafo de 4 liñas escasas. Non era grande cousa, pero con tempo, esforzo e dedicación conseguiría darlle a remate. Despois da cea seu a horta, como a decote, para tocar a ocarina, sentado ao pé da figueira. A noite estaba serea e corría un nordés livián que agarimaba as follas. No ar soaban notas empachosas de Tristeza de amor, a canción que mellor dominaba o profesor, que lle tiraba as babas cada vez que interpretaba. Logo foise deitar. Ao pouco dormía coa placidez dos santos e a conciencia do traballo ben feito. Pola mañanciña, mentres Gonzalito se barbeaba na sala de baño e cantorruxeaba Tristes de amor, unha raiola penetraba pola amplia fiestra e acariñaba a pel de melocotón da muller, que dormía plácidamente na enorme cama de matrimonio. A saba, enrugada, deixaba entrever o seo dourado e o inicio dun muslo interminável. A preciosa muñeca hinchable gustara a paga dunha semana, pero gastar os cartos con gusto naquela viaxe a París pos abundos, polas ventaxas que tiña consigo. Ademais, era unha fonte inagotable de inspiración para un escritor que estaba a dar os seus primeiros pasos no complicado mundo da literatura. Son 5, e hai outros 5 que podíamos ler, pero íbamos a aburrirnos. Hai que ler algo menos. Hai que volver. Gracias a todos por estar. A segunda parte do acto que estades convocados hoxe é a presentación da nosa revista. Pero isto vamos a facer abaixo, na cafetería, acompañados dos viños e os pinchos, o que estades todos convidados. Xa sabes o que é. Non falta que... Vindes a prova. Que xa habitualmente seguides a súa salida cada 3 meses, para vos non hai ninguna novidade.
máis ou menos o mismo desafío. Para os que non a coñecedes, quero vos presentar con ela na mano. Ten esta revista, 24 páginas, color. En ela poñemos algo da nosa asociación, pouco. O editorial, na página segunda, e na página terceira, cosas que imos facendo ao largo do trimestre. En esta ocasión, a asamblea anual, onde presentamos a anterior revista, un acto que tivemos con ocasión do Día Internacional da Muller Traballadora e o 9 de marzo da presentación deses libros feministas que están na parte inferior, e máis un pequeno apartado de actividades que vamos facer próximamente. E en este caso, puxemos aí arriba 10 muiñadas. Son unhas jornadas de celebración da cultura galega que nos facemos máis ou menos cada ano. En nosa ocasión dedicamos aos emigrantes. O acto central da presentación dun libro dun emigrante de Outes, Domingo Sendón, na Argentina. En torno á presentación dese libro, pois facemos unha serie de charlas, exposición, algún dos anos. Da nosa colleita, pouco máis hai que un artigo de opinión aí atrás, xa nas páxinas finales, que corre a cargo de Luz Cafusto, donde reparte estopa os dous políticos. E o resto, esas 24 páxinas, son temas de Outes. Historia, da que se encarga nas páxinas 4 e 5. San García, xa desde fai tempo, ven recollendo testimonios moi antigos de Outes. En este caso, centras en San Cosme e no Cruceiro de Lobo. Nomes e apelidos, de zapateiros, de curtidores, de ferreiros, daquela época. Nas páxinas seguintes, en Mucho Campos, fala do Observador do Cunchillo. Unha historia máis reciente, algúns de vós seguramente coñeceste o seu propietario, o Enrique Tabulloni. Nas dúas seguintes páxinas, Soledad Ágara acaba un artigo que empezou na revista anterior referido ao San Cosmeiro, ao típico sombreiro de Outes. Podía seguir unha pregunta sobre o San Cosmeiro? San Cosmeiro de San Lorente, porque eu vi un outro día un programa... Fala disso na anterior revista. Sí. O de San Cosmeiro. Tens que coller a anterior revista e mirar que contela aí. Porque eu existe por unha informativo. Máis cousas de Outes están nas páxinas centrales, donde sempre entrevistamos a unha persona de Outes, en este caso Carmen Alborez, por coincidencia filla do propietario do Observador do Cunchillo. Ao final de todo, ese poeta de Outes emigrado na Argentina, Domingo Sendón, tende vamos a dedicar esa miñada como falamos. Logo, outras páxinas son a cultura galega, cultura, lingua e literatura de Galicia, ou cousas así generais de Galicia, como por exemplo de sanidade. Aquí o noso socio José Dios fala da atención primaria, as páxinas 14 e 15. Antes tamén na entrevista, un artigo da miña propia man sobre unha viaxe a Ribeira Sacra, un territorio fermosísimo de Ourense, que, como puño aí no comezo, é candidato ao patrimonio da humanidade da UNESCO para dentro de un par de anos. Hai relatos de lectura, relatos fermosos, breves, pero que nos axudan a cultivar a lingua e a mantela viva. É un artigo de Alba Cabo sobre as eleccións. Fixemos na sección de xuvenil porque é unha reflexión cara aos que van votar por primeira vez
para que o faga o máis acertadamente posible. Apartado de música de Vicente Cambeiros, refírese nesta ocasión a Emilio Cambra. E despois xa do propio Vicente, ese facendo por quedar no medio rural, que tamén completa un artigo seu do número anterior. E logo hai unhas pinceladas universales, de valor universal. Unha pequena pincelada a cargo de Sastre en estas páginas de miscelánea, donde, a propósito dunha foto antigua de xente de antes, fai unha reflexión existencialista. Pode parecer unha pequena anécdota, se converte en parte do bloque nunha reflexión de valor universal. Acabo coa última páxina, a última frase dese artigo de Ramón Blanco, que di aí que vos agardamos o 11 de maio. Ese día vamos a presentar un libro de poesía de Domingo Soto. Nada, moitas gracias por a vosa atención. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Amore, io ti amo a te, ti voglio bene. Il cielo feste sarà di nostro amore. Se tu resta con me, io con te sempre. Dalla vita sarò con il mio cuore. Il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò